A Asociación Xuvenil de Amencer presentaba esta mañá a súa campaña de verán que dará comezo o próximo venres, día 1 de xuño, co proxecto Tempos de Troula, un proxecto que abarca actividades para os rapaces dende os 3 aos 12 anos, en horario de 3:30 a 5:30 nas instalacións do Colexio Salesianos. É unha actividade que ten como objetivo, a parte da conciliación da vida familiar e laboral das familias, dos pais e das nais, o objetivo primordial é a educación en valores a través do ocio e do tempo libre. Este proxecto finaliza o día 21 de xuño e dá paso ao inicio da 13ª edición de Mañáns de Verán, unha iniciativa na que participan case 500 nenos. Ambos proxectos requiren dunha inscripción previa e contan cunhas prazas limitadas. O prazo para apuntarse xa está aberto. No mes de xuño tamén contan co proxecto das Mañás Lúdico-Deportivas, que se desenvolve nas instalacións do campus da Universidade de Vigo. É moi parecido ao proxecto de Mañás de Verán, só que a maiores contamos con profesionais, neste caso do voleibol e da danza, fomentaremos a práctica do deporte, a parte do traballo en equipo. Se hai un proxecto grande de verán para Amencer, este é o campamento urbano. Xa levamos 31 anos co campamento urbano, é un campamento aberto á cidade, ningún neno se queda excluído deste campamento, vale? Non hai límite de plazas, é un campamento gratuito, como sabedes. É do 1 ao 13 de agosto, é para nenos de 8 a 16 anos. A maiores temos o campamento urbano xuvenil, que é polas noites, é a partir de 15 anos. A maiores teñen o campamento Summer Fun de inmersión lingüística en inglés, ademais de contar con campamentos para socios por toda a xeografía galega.